Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal, saúdos? Moi boas tardes. Estamos ca información nesta xornada de martes, día 6 do mes de xullo. Unha xornada a de hoxe na que seguimos en Cerceda con 0 casos activos de COVID, mentras temos ao redor o resto dos concellos que están subindo nos seus casos. Algún pode baixar lixeiramente, pero hai un repunte importante en toda Galicia. Falaremos tamén de cine, que hai cambios que estaba programado, xa non vai a ser así, non haberá cine esta fin de semana que ven, e vai haber como novedade a actuación do mago Dani Polo a finais deste mes de xullo. Mañán haberá unha charla informativa na Silva sobre os proxectos de eólicos para a zona. Falaremos deso, de que tamén se retomou a atención presencial do Servicio de Apoio a Empresas e Autónomos. Falaremos da campaña de compostaxe doméstica e da fracción orgánica, da suspensión un ano máis, 2 consecutivos, da festa do Cochiño, da Biblioteca de Cerceda que vai a pechar no mes de agosto, e falaremos xa dos viaxes do Inserso que xa se poden solicitar. En canto aos deportes, onte se presentaba un novo equipo de fútbol aquí en Cerceda, o Atlético Cercedense Senior. Tentaremos falar nos próximos días co seu presidente, e en canto ao tempo, pois para mañán, mércores, seguimos aínda con tempo de nubes e claros, posibles precipitacións e temperaturas baixas para esta época do ano, pero a partir xa de o xoves entra un anticiclón. Un día máis, Cerceda, seguimos sin ningún caso positivo novo en Cerceda. Non temos casos positivos dende fai xa máis de 15 días que non temos casos positivos en Cerceda, e casos activos, evidentemente, xa non temos tampouco ningún dende fai máis de 7 días. Somos o único concello da zona, esperemos seguir así, sin casos activos positivos, a pesar de que está medrando a incidencia en toda España, en toda Galicia e en toda a comarca. Os datos a día de hoxe na nosa área sanitaria é de seguimos con 23 hospitalizados e 2 pacientes críticos na UCI. En Galicia, como decíamos, volvemos a ter máis de 200 contaxios nas últimas 24 horas, 230 en concreto, 230. Tamén, por fortuna, ningún falecido nas últimas 24 horas. Por concellos, pois imos a lembrar que, por exemplo, o concello de Carral volveu a subir, ten 7 casos, 2 máis que na xornada de onte. Estos son os concellos que son veciños a nós. O concello de Ordes ten 10 casos positivos a día de hoxe. A Laracha subiu claramente en 5 casos, a día de hoxe ten 21 casos na Laracha. Carballo ten 12 casos, 2 máis que onte. Culleredo volveu a subir e xa ten 51 casos Culleredo, 2 máis, e, por exemplo, a cidade da Coruña tamén volveu a subir. Decir que se os datos siguen crecendo, posiblemente moitos dos concellos do arredor, algúns deles, poden pasar este vindeiro venres a un novo nivel de restricións que prexudicarían claramente a hostelería. Aí está o caso, por exemplo, do concello de Laracha, que está xa con 21 casos e que pode supoñer que na próxima revisión en este caso a próxima revisión que a Xunta vai a facer en canto a restriccións podería pasar a nivel medio alto. Está aí xa no límite, igual que o concello de Culleredo. En Tordolla tamén sabemos que hai casos positivos, aínda que non os publican como tal, aparecen como que ten de 1 a 9 nos últimos 7 días, pero sabemos que ten como mínimo 2 casos positivos tamén no concello de Tordolla. Como decimos, a situación dos concellos do arredor está sendo de suba de incidencia, e aquí en Cerceda, repetimos unha vez máis, gracias a responsabilidade dos veciños, temos 0 casos. Esperemos que así se manteña. Como decíamos, se está levando a vacinación xa a moi bo ritmo,
xa se están empezando a vacinar na franxa de idade dos 30 aos 39 anos e se están poñendo a segunda vacina dos de 40 a 49 anos. Tamén, dende onte, se abriu un teléfono no Sergas para que aqueles xóvenes maiores de 15 anos que, por exemplo, teñan que facer viaxes ao estranxeiro, como, por exemplo, Erasmus, etc., xa poden tamén pedir cita para vacinarse, ou aquelas persoas que quedaron fora por algún motivo das que xa se vacinaron en franxas de idade de 40 para arriba, que sepan que tamén poden chamar para solicitar esa vacina. Cambiamos agora de tema. Falamolles a día de hoxe de cambios en cine, espectáculos que estaban programados, que viñamos anunciando aquí dende as últimas semanas. Pois dende o Concello nos informan que ao final este sábado non vai haber a proxección da película El Rei León como estaba previsto. Vai a quedar posposta para o mes de agosto con data aínda sin concretar. Tamén quedan pendentes o resto das películas que estaban programadas para proxectar, quedan pendentes de confirmación. Todas elas, o cine que estaba previsto será no mes de agosto. Estaba previsto o Rei León, lembren, tamén estaba previsto a película OMS, que era para todos os públicos. En este caso, estas películas, como decimos, quedan pospostas para o mes que ven. O que sí vai haber este mes de xullo é a actuación do mago Dani Polo. Será o sábado 31 de xullo ás 10 da noite no campo da Feira de Cerceda. Hai que reservar plaza, é gratuito, pero hai que reservar plaza por teléfono, no teléfono do Concello 981 68 50 01 a partir da vindeira semana. De momento, lembren, o que podemos anunciar é que o mago Dani Polo estará no campo da Feira de Cerceda o sábado día 31 de xullo ás 10 da noite. E as reservas hai que facelas a semana previa, na que é gratuito, hai que facela a semana previa. E o cine, que estaba previsto para este mes, que era este sábado, quedou posposto tamén para o mes de agosto. Este mércores mañán, día 7 de xullo, ás 9 da noite, haberá unha charla informativa no pabillón polideportivo da Silva, co obxectivo de que os interesados coñezan todas as consecuencias dos proxectos de parques eólicos e as líneas de alta tensión que se están a tramitar no noso Concello, no Concello de Cerceda e nos concellos limítrofes. Se trata dunha convocatoria para informar polo que se anima a participar a todos, en especial os afectados do noso Concello, pero tamén os veciños de outras parroquias ou de outros concellos da contorna que se poden ver afectados por estes parques eólicos. Dende a organización animan a que participe todo o mundo, posto que é algo que pode afectar a todos, é preciso dispor de unha información que, en este caso, a máxima información posible. Na reunión vai estar o grupo de veciños Salvemos a Comarca de Ordes, que se encargarán de informar dos detalles técnicos dos proxectos e aclarar as dúbidas dos asistentes. Esta reunión será este mércores mañán, día 7 de xullo, ás 9 da noite, no pabellón polideportivo da Silva. En canto ao novo servicio que xa se puxo en marcha o ano pasado no Viveiro de Empresas de Cerceda, de apoio ás empresas e persoas autónomos, apoio tanto informativo como de solicitude de axudas económicas, pois xa volveu a funcionar. E os mércores, por eso o decimos hoxe, porque os mércores, se alguén está interesado, mañán sería o día para a atención presencial. O Concello de Cerceda dispón de novo de atención presencial no servicio de apoio a empresas e persoas autónomos. Está dirixido a persoas que teñan un novo proxecto empresarial ou un negocio xa consolidado. Se vai a facilitar a orientación e información necesaria para tramitar a documentación que precisen e, o que máis importante, a colaboración na procura daquelas axudas que permitan financiar os seus proxectos. A través de un convenio coa Cámara de Comercio da Coruña, o Concello de Cerceda pon este servicio á disposición dos veciños. Serán os mércores pola mañán de 9
a 1:30, ali no Viveiro de Empresas no Acevedo. Mañá mércores, por lo tanto, se alguén está interesado, esa é a hora de atención presencial. Poden chamar por teléfono se queren o 881 864 425. Neste servicio se poderá coñecer algunhas das iniciativas, axudas para informarse de programas, recursos que estén a desenvolver co obxectivo de impulsar os sectores productivos. Lembren, mércores pola mañán de 9 a 1:30 no Viveiro de Empresas de Cerceda no Acevedo e o teléfono de contacto 881 864 421. Tamén vimos insistindo na campaña da fracción orgánica e da campaña de compostaxe doméstico que o Departamento de Medio Ambiente do Concello de Cerceda volve a promover. Como xa se sabe, se colocaron colectores marróns nos cascos urbanos, nos núcleos urbanos de Cerceda de A Silva para a recollida selectiva de a fracción orgánica. Nestes núcleos urbanos, tanto do Cerceda como da Silva, se distribuíron 80 colectores marróns que se abren só cunha chave que se lle redan ás persoas e aos fogares participantes neste programa. Nestes contenedores marróns se poden botar os restos de comida que se vai xerando na casa e que despois se van a enviar á planta de compostaxe industrial de Sogama, onde se transformarán en compost, un abono apto para a agricultura e a xardinería. Nesta campaña tamén poden participar agora grandes produtores como panaderías, supermercados, bares, etc. Todo aquel que desperdice materia orgánica. Para participar e para anotarse, se anima que a xente o faga para así ter tamén unha mellor reciclaxe. Decir que hai que anotarse por teléfono no 881 86 41 22, 881 86 41 22 ou no correo electrónico medio.natural@cerceda.es. Ali xa tomarán dato, nombre para participar, insistimos, neste programa de recollida de residuos orgánicos do colector marrón. Se lle facilitará os que se anoten, se lle vai a facilitar, en este caso, un pequeno contenedor para ter na casa e a chave para poder depositalo. Unha vez feita esta reserva, logo o día 17 deste mes, no campo da feira se fará entrega destes pequenos colectores. Unha vez feita a reserva, como decimos, será o día 17 ás 11 da mañá. E tamén, dende o Departamento de Medio Ambiente, en colaboración con Sogama, se volven a repartir unha nova remesa de composteiros domésticos. Todos aqueles veciños que quedaron sin el na anterior convocatoria porque se esgotaran, poden de novo volver a solicitalo a través tamén do teléfono 881 86 41 22 ou no teléfono, no correo electrónico, mellor dito, medio.natural@cerceda.es. As unidades son limitadas e se entregarán por estricta orden de solicitude ata que rematen as existencias. Unha vez feita a súa reserva no teléfono indicado, poderán pasar a recollelo, lembren, no campo da feira de Cerceda o día 17 a partir das 11 da mañá. Recordamos que o Concello de Cerceda decidiu a pasada semana suspender un ano máis a festa do Cochiño por segundo ano consecutivo, non se vai a celebrar por mor da pandemia. Este verán non haberá festa do Cochiño, como decimos, por segundo ano consecutivo. Debido ao COVID, o Concello tomou esta medida pola imposibilidade de garantir as medidas sanitarias vixentes, especialmente a distancia de seguridade. O Cochiño, que se solía celebrar a última semana de xullo e congregaba a máis de 15.000 persoas ao longo da xornada e remataba con unha gran verbena tamén multitudinaria, evidentemente imposible para o Concello poder manter esas medidas de seguridade, medidas impostas polas autoridades sanitarias, polo que se volve a suspender. E o Concello, pois en este caso, cita a todos os amantes da festa da Cochiño para o 2022, para o vindeiro verán 2022, que esperan que xa se realice con normalidade. Tamén a Biblioteca Municipal de Cerceda, que está no campo da feira, vai a abrir no mes de xullo en horario de mañán. De 9 da mañán a 2 da tarde, de luns a venres será horario durante este mes de xullo
na Biblioteca Municipal de Cerceda e durante o mes de agosto vai a permanecer pechada. Falámosles agora das viaxes do Inserso, porque os xubilados de Cerceda xa poden solicitar as viaxes do Inserso ata o próximo día 30 de xullo. Tras un ano complicado pola pandemia do coronavirus e que obligou a suspender o programa de turismo do Inserso o ano pasado, este 2021 se puxo en marcha con todas as medidas sanitarias necesarias que permitan disfrutar de unhas instancias estables e tranquilas. As viaxes poden realizarse entre os meses de outubro deste ano e xuño do ano 2022. O abano dos lugares aos que se pode viaxar no Inserso ofrece diferentes destinos en costas españolas como Cataluña, Andalucía, Murcia, Valencia, Baleares ou Canarias, pero o programa tamén oferta viaxes de turismo de interior en varias comunidades autónomas españolas con estancias de entre 4 e 6 días en circuitos culturais para practicar turismo de natureza en capitales de provincia ou en Ceuta e Melilla. O precio destas vacacións para as persoas xubiladas dependen do destino e a duración, pero oscilan entre os 115 euros que costa o programa de capitais de provincias durante 3 noites e os 405 euros nas estancias de 9 noites nas Illas Canarias. No precio se incluye aloxamento en habitación dobre, a compartir, será con suplemento si se trata de habitación individual, pensión completa, excepto as capitais de provincia, donde haberá media pensión e transporte, e poderán participar no programa de turismo do Inserso todos os residentes en España que cumplan os requisitos de ser pensionista de xubilación do sistema da Seguridade Social ou ser pensionista de viudedad tamén do sistema da Seguridade Social ou ser pensionista por outros conceptos do sistema da Seguridade Social con a percepción de prestacións ou subsidios por desempleo. Ser asegurado ou beneficiario do sistema da Seguridade Social español con 65 ou máis anos de idade. Se queren que lle axuden a tramitalas ou teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono 981 68 60 68. En canto aos deportes, estamos, en teoría, se supón que era a época en que remataban todas as competicións e xa se estaban preparando as vindeiras da vindeira temporada, especialmente no fútbol, é dicir que hubo, evidentemente, parón tamén nos equipos de fútbol de Cerceda, pero a novedade está en que o Clube de Fútbol Atlético Cercedense deu a coñecer o seu novo equipo que vai a competir na próxima temporada na Liga Senior da Terceira Autonómica. O presidente José Cerqueiro fixo a presentación xunto co novo adestrador Jordi Urriach, que ven do Ural español. O obxectivo deste equipo é de que os rapaces que saian e vayan saindo dos xuveniles e moitos xogadores de Cerceda teñan un equipo para seguir disfrutando do fútbol. De alguna maneira este novo equipo se suma, así lembren xa, o Queixas e o San Martiño, que están nunha categoría superior, na segunda categoría autonómica, e que tamén xa, especialmente o Queixas, xa está preparando o equipo para a vindeira temporada, mentras que o San Martiño de momento aínda non comenzou a preparalo, pero sí que sabemos xa que hai un novo equipo que xogará no Roxo, o Atlético Cercedense de Senior, que comenzará a Liga na terceira categoría autonómica. En canto ao tempo, para mañán mércores continuaremos nunha zona de chubascos con circulación do noroeste. Con esta situación agardamos mañán ceos con intervalos de nubes e claros, con chubascos illados e ocasionais, que irán remitindo xa pola tarde. As temperaturas non experimentarán cambios significativos, serán temperaturas baixas para esta época do ano. Como moito chegaremos aos 20 grados en Cerceda de máxima, 19-20, e as mínimas rondarán os 14 ou os 15 grados. Os ventos van a soplar de noroeste frouxos en xeral.
Pois co tempo rematamos o informativo nesta xornada de martes. Mañá mércores voltamos. Saúdos. Na radio está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos. Na realización, na edición e na montaxe da televisión está Manuel Iris. Na redacción, quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.